voces masculinas contra la violencia de género. En público queremos mostrar todo o noso noxo polos homes cobardes que maltratan mulleres. Por eso hoxe é un bo día para pedir perdón por tantos anos de opresión machista. Todos nós, homes e mulleres, temos a obriga moral e o convencimento de que só avanzando xuntos encontraremos o camiño da erradicación total da brutalidade, o final dun mal que a todos afecta porque todos sentímonos atacados. As que se rebelan non calan, as humildes e as mansas, as que imaginan cousas imposibles, o dereito a ser felices. As que viven soas, pisoteadas, as que xa non esperan nada, as desamparadas, esquecidas, as que caen e levántanse. Cantas vidas humilladas, cantas vaguas caladas. O máis triste é a tristeza no clube das mulleres mortas.